A Asociación Cultural Civitas Limicorum vén de celebrar a súa asamblea previa á Festa do Esquecemento. O encontro serviu para confirmar a participación de 54 grupos, unha cifra que supera por vez primeira a barreira dos 50 e que sitúa o campamento en case 1000 figurantes de época. A 26ª edición da Festa do Esquecemento vaise celebrar os días 21, 22 e 23 de agosto en Xinzo de Limia, coa recreación do cruce do río Letes, o lendario río do Esquecemento, e a batalla final entre castrexos e romanos como grandes momentos dunha fin de semana que cada ano atrae a máis participantes e visitantes. Mais alá do seu valor cultural e histórico, a Festa do Esquecemento consolidouse como un dos principais motores económicos e turísticos da comarca da Limia no verán. Durante a fin de semana, milleiros de persoas achéganse a Xinzo de Limia, enchendo a hostalería e o aloxamento da zona e proxectando o nome da vila dentro e fora de Galicia. Nesa mesma liña, a asociación segue traballando por acadar a declaración de Festa de Interese Turístico de Galicia. A Festa do Esquecemento recrea a lenda do río Limia, identificado na antigüidade co mítico Letes ou río do Esquecemento, que, segundo a tradición, facía perder a memoria a quen o cruzaba. Desde as súas orixes, o Esquecemento converteu a Xinzo de Limia nun referente do recreacionismo histórico castrexo romano en Galicia.